20 de novembro nos leve a unha realidade non internacional Mariano Rajoy. Podo asegurar, hablando a xa críticas e actuación que temos todos os que non saben sair, non se pode incrementar... Amigos, se tuviéramos que poñerlle un nome o que vimos onte en televisión, podría ser perfectamente. Tengo unha pregunta para usted, señor presidente. Realmente ese sería o título do debate de onte. Escoitamos nada, escoitamos moito e escoitamos preguntas. Escoitamos nada do que fixo o goberno socialista. Escoitamos do candidato socialista moito do que dixo que iba a facer o PP, que non fará o PP porque xa o fixo o Partido Socialista Obrero Español. E escoitamos preguntas, e preguntas, e preguntas. Probablemente escoitamos tantas preguntas porque o señor Rubalcaba non sabe contestar a ningunha pregunta. Despois de 8 anos, solamente escoitamos unha proposta do señor Rubalcaba. Solo unha, prorrogar 2 anos máis o déficit público, prorrogar 2 anos máis o desequilibrio das contas, prorrogar 2 anos máis a incapacidade manifesta do goberno socialista de traer respostas a España. Polo tanto, este goberno con ese presidente e este vicepresidente é o que hoxe temos. É o que hoxe temos. E como que é o que hoxe temos, vamos a cambiálo. Imos a cambiálo. Como non vamos a cambiar a un goberno donde o vicepresidente non se atreve a nomear o presidente do goberno o que non quere nin siquiera aceptar que existe? Como non o vamos a cambiar? Temos que cambiálo entre todos. Claro,